remato con un chiste un pouco largo, pero bueno, facer un poquinho máis corto, xa para despedirme. Estos son, xa para acabar eso, dúas persoas que se encontran, que son colegas, e un deles é gangoso, ¿no? Entón, encontranse tal, e dille un outro, dille, joder, o que non é gangoso, dille o gangoso, dille, joder, tío, estoy hecho una puta mierda porque, joder, macho, me acaba de dejar mi mujer, tío, e outro colega, en plan, sí, tío, estou feito unha merda. Levo 20 anos con ela, tío, me acaba de deixar, non sei que facer, tío, estou super jodido, de verdad, por favor, axúdame, que non sei que facer, joder, por favor, ayúdame, tío, que fago, por favor, dime que fago, joder, dime que fago, que non sei que facer, estou feito unha merda, que fago. Entón, digo, amigo, vengo a subir, por favor, axúdame, que non sei que facer, por favor, bota unha má, tío, que non sei que facer, tú, lo que tienes, tú, oye, por favor, ayúdame, que estoy muy jodido, no sé qué hacer, tío, ayúdame, tú, olvidarte de ella, y está claro, para ti es fácil decirlo.